cambio empieza poniendo fin a la reforma laboral. Derogar la reforma laboral. Derogar la reforma laboral. La derogación de la reforma laboral va a seguir su curso. Desde a súa chegada ao goberno, a coalición de PSOE e Unidas Podemos, submisa aos ditados da Unión Europea, non derrogou ningunha soa das contrarreformas laborais, sociais, da negociación colectiva e das pensións aplicadas desde o inicio dunha crise que se agravou coa pandemia e que segue a pagar a clase traballadora, cada día máis empobrecida, precarizada e pasto do desemprego. A nivel mundial, aumenta a concentración e centralización da riqueza en menos mans e territorios no marco da agudización da ofensiva imperialista. O grande capital aproveita a pandemia para consolidar a súa hexemonía, acelerando unha axenda de cambios productivos como a descarbonización, a digitalización ou o teletraballo, valéndose dun consumo millonario de recursos públicos e do endebedamento dos estados, anticipando máis recortes. Neste contexto, no lugar de apostaren pola movilización, as centrais sindicais españolas recuncan na lacra do diálogo social, perpetuando un modelo económico alicerzado na desigualdade. Na Galiza, a acción do PP e de Feixó está a propiciar a destrución dos nosos sectores productivos, industrias estratégicas e con comarcas enteiras, especialmente no norte do país, en plena reconversión e demolición. A carencia de soberanía nacional, matendo a submisión aos ditados de Madrid, agravan a crise social, industrial, demográfica e a incesante migración que viñamos padecendo, alén de intensificar o espolio dos nosos recursos enerxéticos e naturais, a privatización de servizos públicos e a mercantilización dos coidados. Por todo isto, a CIGA leva desde o inicio da crise, agudizada agora pola pandemia, alertando e movilizándose fronte a esta realidade, exixendo un cambio de rumbo que permita un desenvolvemento económico, industrial e social autocentrados na Galiza. Neste momento histórico, a movilización, a solidariedade e unidade de clase, a loito obreira social, ademais da reivindicación da autodeterminación, son o camiño para un futuro digno como clase traballadora e como pobo galego, e para construir un mundo necesitado de solidariedade, cooperación, igualdade e paz.